6 da mañá, 9 minutos, en directo, en calquera momento que lle des o play esta entrevista nas nosas redes sociais. Hoxe, insisto, recibindo por primeira vez, e mira que nos gusta recibir aquí, xa temos un bagaxe neste primeiro ano de vida de nova xestión aquí en Radio Líder Santiago e comarcas, de moitos alcaldes e alcaldesas que veñen a contarnos como están a traballar para mellorar a vida dos veciños e veciñas de cada un dos seus municipios. En este caso, é a primeira vez e vouno recibir xa dándolle as grazas o alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal. Moi bo día, benvido. Bo día e moitas grazas a vos. Benvido a este estudio, un placer que ter alcaldes que se suman á política de novo, polo menos ostentando o bastón de mando, con todo o que tivo que pasar para que vostede sexa alcalde. O primeiro e o fixo ir nunha lista, número 3, de Nos Pobra, e despois unha serie de circunstancias das que falamos agora, pero como está o alcalde da Pobra do Caramiñal a nivel cargo que ostenta? Como está? Bueno, pois a verdade é que ben, como dicías fai un pouquiño, sí que é verdade que foi algo un pouco sorpresivo, non? Eu non esperaba eso, pero bueno, as circunstancias foron as que foron, e eu unha vez que me decidín e asumín a decisión de entrar de alcalde, pois estou moi contento de estar aquí. Bueno, os veciños e veciñas da Pobra seguramente que están máis son máis coñecedores de como José Carlos Vidal chega alcalde, pero isto foi conteo vostede, porque é un cuatripartito dos poucos que creo que existen hoxe en Galicia, aínda que hai moita coalición, bipartito e demais, pero 4 partidos que se poñen de acordo para, neste caso, poñer na oposición únicamente o Partido Popular. Isto é así. Sí, efectivamente. Vamos, eu en concreto era bibliotecario, era bibliotecario ali. Anos. Na Pobra, sí, efectivamente, 35 anos de bibliotecario. Bueno, en un momento determinado, pois me propuseron ir na lista, ao final acabín indo, e, bueno, deronse unha serie de circunstancias nas que, en concreto, o concelleiro de VIP, sí, pois, somos independientes, veciñas independientes da Pobra. Sí, sí. Pois, bueno, decideu que el quería un goberno, pero un goberno diferente ao PP, por suposto, no que non tuvera relación ningún mandatario do anterior goberno, ningún concelleiro que estuvera no anterior goberno. O sea, un equipo, entonces, digamos, novo. Efectivo, que o alcalde, polo menos, fora totalmente novo, que non tuvera nada que ver ca política. Dos independientes. Anterior, sí, efectivamente. E nada, pois non había moitas opcións, bueno, acabín eu sendo, pois eso, o alcalde. Propuseronme a min, eu me tomei un tempo para pensalo, e ao final decidín tirar para diante. Supoño que valorou os pros e os contras e demais. Sí, pero bueno. Houve un momento onde dixo, mira, non. Non, en todo momento eu simplemente sí que o pensín, porque a verdade é que me xubilábame, agora tiña que estar xubilado, entonces sí é verdade que o pensín, non vou a decir outra cousa porque é verdade, pero bueno, unha vez que o decidín que tamén era unha oportunidade e que era unha honra ser tamén alcalde do teu pobo, non? Entonces decidín tirar para diante, e é verdade que é unha decisión da que non estou nada arrepentido, sino en todo o contrario. Estou moi orgulloso de ser o alcalde do meu pobo. Este tránsito de legislatura, 4 partidos, un pode presupoñer que é complicado, que cada partido intentará buscar o seu protagonismo, evidente, son 4 gobernando, ainda que vos sexa o alcalde. Gobernase ben? Pois mira, a verdade que sí é verdade que hai 4 formas ao mellor de entender a política diferentes. Bueno, BNG, PSOE, Independentes e Nos Pobra, que non mencionamos os outros dous. Efectivamente. Entonces, sí que son 4 formas diferentes de entender a política municipal, pero hai un fin común a todos.
é o benestar da Pobra do Caramiñal. E aí coincidimos todos. A verdade é que eu tiña un pouco de medo ao principio, non? Porque entrar a gobernar nun cuadripartito, ademais eu políticamente non tiña experiencia ninguna, a verdade é que me impoñía un pouco de respeto. Pero foi xa entrar e aos poucos días xa se veu que había ese denominador común que tiñamos todos, que era a Pobra, e a verdade que a partir de aí construímos un goberno que eu penso que está funcionando e hai unha boa armonía e boa sintonía entre todos os componentes do goberno. O sea que aí eu estou encantado de estar aí ao frente deste goberno que ademais temos esa sintonía, non? Que foi o que máis surxía? Colleu o bastón de mando, primeiras reunións, primeiros traballos, que foi o que máis surxía de cambio en a Pobra? Bueno, o que vimos, o principal había, digamos, a organización do Concello ao mellor estaba fallando, desde o noso punto de vista, polo menos, había cargos que faltaban, ou sea, de diferentes postos que estaban pois valeiros, non? Entón, sí que xa nos puxemos a traballar en ese sentido. Foi un traballo longo, porque ese tipo de traballos na administración levan o seu tempo. O primeiro foi contratar un xurídico para poder licitar, porque era onde estábamos tendo moitos máis atrancos nas licitacións para poder levar a cabo as obras. Eso, bueno, pois tardamos casi un ano, pero ao final tamén o cubrimos. Está funcionando xa desde fai medio ano, e a verdade é que xa se ve que xa se produceu un pouco ese desbloqueo que había nesa área. Importantísima. Importantísima, sí, importantísima. E despois hai tamén determinados departamentos, o Departamento de Urbanismo estaba moi mal, de feito solo había un aparellador, non había nin administrativo nin arquitecto. En este momento, precisamente hoxe, o luns, empeza un arquitecto a traballar, non? Está xa agora traballando no Concello e vai haber agora tamén unha praza administrativo tamén para urbanismo que vai a comezar agora o día 20, ou sea que xa queda cuberto, pois polo menos eso, con un aparellador, un arquitecto e un administrativo. Tamén en secretaría, en intervención, estamos dando eses pasos para cubrir eses postos que prácticamente van a quedar xa cubertos a partir de agora deste mes. E que son imprescindibles. Quédanos o secretario, sí. O secretario é complicado, pero xa non depende de nós. Temos agora un acumulado, que a verdad que, está funcionando ben, pero como acumulado. Acumulado quer decir que só ven un día á semana, non? Pero eu creo que vai mellorando. Que imprescindible para poder traballar. É imprescindible. Para que os políticos poidan facer cousas. É imprescindible. Se non tes un personal realmente que estea traballando en eses postos clave, pois hai moitos atrancos, moitos bloqueos, non se pode tirar para diante. Pódese tirar agora. Que actuacións? Que está a traballar o alcalde neste ano xa longo e demais? Sei que vostede colleu a área de patrimonio específica, porque, vostede estudiou xeografía e historia, foi militar, que penso tamén, medicina china, bibliotecario, agora alcalde, que vostede é unha mistura de moitas cousas. E por que decidiu polo patrimonio? Como estaba este asunto? Eu cando decidín que presentarme, non, como en principio como concelleiro iba a sair, eu sí que a condición que puxen era que me tiña que facer cargo da área de patrimonio e crear esa área, porque tampouco estaba creada. Non había unha concellería de patrimonio. Eu penso que na zona prácticamente, non sei se será a nosa única concellería de patrimonio que hai. Entonces, pero a Pobra é unha localidade moi rica en patrimonio histórico. Eu penso que era unha necesidade. Entonces, sí que a mí me gustaría levar particularmente esa área que a estou levando. Levo esa, seguridade e benestar animal tamén, porque estuve moi metido tamén no activismo polos dereitos dos animais, entonces tamén levo a área de benestar animal. Eu teño por aquí, no tema de patrimonio, alcalde, a Casa da Cadea, o Castro da Croa, Corte dos Santos, moitos lugares que estaban, non direi abandonados, pero que sí
Agora vostede como alcalde, como responsable, sí que intenta mirar por estes espazos, non? Sí, bueno, Recuperación. Sí, efectivamente. A idea é, pois, que pasen a propiedade do municipio, a propiedade de todos os pobrenses, pois as monumentos patrimoniais que realmente é necesario protexer. A mellor forma de protexelos é que sean propiedade do Concello. Entón, bueno, en concreto a Casa da Cadea era unha, bueno, é unha casa do século XVIII, de finales do XVIII, que estaba pois totalmente abandonada. Conseguimos pois finalizar uns trámites que xa se iniciaran co anterior goberno e, bueno, pois finalizámolos nós agora, e agora si esa casa se é, en este momento, pois patrimonio e propiedade do Concello. O Castro da Croa, pois tamén 3/4 do mesmo, non? O sea, acabamos agora a adquisición, precisamente fai un par de meses, a idea é empezar tamén aí a iniciar excavacións a partir do próximo ano. Esa é un aspecto que tamén queríamos, pois, cubrir no Concello, ou sea, iniciar excavacións en sitios determinados para recuperar e fomentar o que é a historia do noso povo. Empezamos este ano ca Corte do Santo, como dicías, aí fixemos unha excavación en colaboración ca Universidade de Santiago. A verdade que dou un resultados pois moi interesantes e prometedores, por eso a idea é continuar probablemente esa excavación o próximo ano e pois tamén empezar a iniciar, como decía, outro tipo de excavacións, pois en este caso no Castro da Croa, que eu penso que é un dos castros con máis potencial dos que hai en toda a comarca do Barbanza. Importante, o de patrimonio, e penso, como ben apuntaba o alcalde, que debe ser dos poucos concellos que teñen un área específica para recuperar o patrimonio de todos, ou polo menos para que o concello o faga seu e ao final de todos os pobrenses e pobrensas neste caso. Vivenda, emprego, sanidade, esos factores que abranguen a todo o conxunto da sociedade, en que estado está? Bueno, o tema da vivenda é algo que é contaxiado a todo o conxunto do Estado, da igual vila que cidade, pero a Pobra do Caramiñal, neste sentido, tamén padece solo industrial. O día a día de un concello, alcalde, cales son esas áreas que tamén toca mirar, non sei se mudar, mellorar? Sí, bueno, nós en concreto, o tema, bueno, pois o tema da vivenda creo que se está facendo un bo traballo aí en este momento. Temos pois temos un servicio, por exemplo, de madruga no tema de igualdade e todo eso, que está funcionando ademais moi ben. Temos tres vivendas que están a disposición, pois de xente pois que está en situación de vulnerabilidade. E, bueno, aí se está facendo un moi bo traballo en servicios sociais. O tema do polígono industrial, bueno, ese é un polígono, é un tema que nos preocupa especialmente. De feito, foi o primeiro punto do que nos ocupamos cando chegamos ao goberno. O solo do polígono, sí? Sí, o solo, porque temos unha escasez moi grande de solo industrial, ou sea, prácticamente non temos en este momento, e nos demos conta de esa necesidade. De feito, bueno, pois nos reunimos con SEA, non de momento estamos aí a ver se somos capaces, presentamos un proxecto que, bueno, non ao final parece que non é viable, entonces estamos mirando outras posibilidades, non? Ou ben, a ampliación vai a ser complicada, pero entonces estamos mirando de facer adquirir novo solo industrial, pois para facer ao mellor un polígono novo incluso. Estamos mirando a ver como vamos a facer. Para min é unha prioridade esencial, porque senón a industria non pode crecer.
Se non pode crecer a industria, non pode crecer a economía do noso concello. Hai un tecido vivo de comercio, vexo moita campaña dinamizadora e demais. Agora estamos no Nadal, que penso que é unha etapa boa para o comercio. Temos un comercio vivo na Pobra do Caramiñal. En que situación está? Bueno, o comercio sí que estamos intentando revitalizalo, está nunha situación un pouco, non vou a dicir que estea en unha situación maravillosa, porque non sería verdad, pero sí estamos intentando pois reflotalo, non? Aí hai unha serie de campañas que se están nas que se está traballando, que penso que están dando resultados positivos. Agora mesmo, con Nadal, por exemplo, o mercado pois está espectacular. Animo a toda a xente que se acerca hasta ali, porque a verdade é que estáse recibindo ahora moitas visitas, incluso ven xente de fora a ver como quedou o mercado municipal, porque a verdade está espectacular. O mercado funciona bastante ben. Sí, eu creo que vai a estar funcionando cada vez mellor, porque é un dos obxectivos que se marcaron tamén nas áreas de comercio. Os outros sí que os outros aspectos de comercio, que son negocios e tal, non están pasando por un bon momento, pero eu penso que bueno, que as campañas que estamos realizando e co traballo que estamos programando para esta área, pois penso que se vai a revitalizar. Hai que botarlles unha mala. Alcalde, que son os valientes os que suben e baixan a persiana. Hai que facer un esforzo grande aí. A verdade que sí. Cantos habitantes ten a Pobra do Caramiñal? 8.000, 9.000? 9.200, sí, 9.200. Preocúpalle isto de crecer para, bueno, cando un concello crece máis financiación, dependendo do número e demais, gustaríalle ter un bon crecemento? Sí, é complicado, Claro, sobre todo en esta época é moi complicado crecer en poboación, non? É un dos obxectivos que temos todos os concellos da zona da Bisbarra da Barbanza. Está claro, pero bueno... Sí, en este caso, bueno, para nós sería moi importante chegar aos 10.000, ainda estamos moi lonxe, sí, estamos moi lonxe. Tan lonxe, non? Fomos baixando, a verdade é que se foi baixando desde fai xa varios anos. Sí, xa estivecedes por enriba dos 10.000. Sí, estuvemos por riba dos 10.000, sí, pero, bueno, fai tempo, fai ao mellor, pois, eu creo que casi 15 ou 16 anos. Pero bueno, en eso estamos. Por eso tamén decía o da industria, o do comercio, todas esas áreas, si non vai acompañado dun crecemento en ese tipo de áreas, é moi difícil crecer demográficamente. É un pobo moi rural. Cantas parroquias ten? Hai 5 parroquias. 5 parroquias. Sí. Pero, bueno, non hai unha mistura das dúas cousas, pero, bueno, hai a parte urbana, evidentemente, a máis donde máis poboación hai con diferencia. O alcalde é o primeiro político que se lle piden cousas. Que lle piden os veciños neste tempo? Piden cousas reais, piden cousas... o paran pola rúa. Alcalde, que me fai iluminación... que si un banco, que si a estrada que ten unha fochanca, non? Eu creo que normalmente a xente pide o mesmo en casi todos os lugares, non? Sí, o sea, boas comunicacións, iluminación, como decías, bueno, pois saneamentos, o saneamento para min é algo tamén moi importante, o sea, o saneamento... Está en todo o concello ou aínda non? No, hai ainda partes que están sin saneamento. Ahora mismo, en este mismo momento, se está realizando o saneamento do Conchido, que é está ali na zona de Ribeiriña, é un saneamento que ademais estaba producindo moitos problemas, porque se estaban producindo verquidos á ría en momentos puntuais. Entonces, para min, eso tamén foi, digamos que un obxectivo dos máis urxentes. Bueno, ahora mismo están traballando aí, eu penso que se vai a quedar listo ahora, antes de que remate este mes, queda listo tamén ese saneamento. Se vostede vai a outro lado do mundo, a China,
ten que explicar, mira, eu son alcalde da Pobra do Caramiñal. Claro, un chinés non... Como define? Como define o seu concello? Que pon en valor? Dunha maneira breve, pois mira, o seu concello desto está aquí situado. Como fala del? Ou como falaría? Bueno, aí son moi parcial. Sí. Como dixestes ti, levo a Concellería de Patrimonio e para min presentaría a Pobra do Caramiñal Sí, como unha zona, como unha vila realmente pois que ten un potencial enorme en patrimonio histórico. A verdade que temos pazos, temos igrexas, temos monumentos civiles de diferentes épocas, temos pois megalitismo, temos unha historia medieval moi rica que está vencellada sobre todo á Torre de Xunqueiras, temos a etapa romana que tamén está aí, o sea, históricamente... Sería pola historia, non? Sí, eu a presentaría por aí, pola historia, polo patrimonio que temos, pero tamén, sin olvidar, por suposto, a natureza, o sea, temos unhas praias excepcionais. Temos a famosa praia de Cabío, non? Sí. Que é conocida prácticamente en toda Galicia. E no mundo. No mundo tamén, probablemente. Sí. Que, mira, ahora mesmo conseguimos, o sea, o das bandeiras azuis, hasta ahora, bueno, pois estaba... non nos preocupábamos ou non se preocupaban demasiado por elas, pero nós agora conseguimos a bandeira azul tamén para Cabío, non? Que son os parámetros de calidade. Sí, nos parece, claro, unha cousa importante. Estades na búsqueda da bandeira ou xa non, ten? xa conseguimos, sí. Este ano é unha praia, bueno, que ten bandeira azul, probablemente o próximo ano mellor podamos loitar por algunha outra bandeira azul, pero a praia de Cabío pensamos que sí, que a merece, ademais ten os servizos, todos os servizos que require unha bandeira azul, e a verdade que é espectacular. E despois temos toda a riqueza tamén da serra, non olvidemos, con unha riqueza natural moi importante, incluso a nivel biolóxico, os cabalos que andan soltos por ali, os cabalos son os típicos garranos, non? O cabalo auténtico de Galicia, ese cabalo que, bueno, que debéramos protexer con máis interés, porque é único, eu aí diría casi no mundo, non? Prácticamente o único cabalo que viveu en libertad durante todo o tempo. Hasta ahora estás empezando a pechar o monte, desgraciadamente, pero hasta ahora viveu en libertad, xunto co cabalo mongol, en Alemania tamén que hai unha zona. O cabalo galego é excepcional sobre eso. Era o cabalo que pintaban en Altamira, en Las Cox. É o mismo tipo de cabalo. Mira, empezou polo patrimonio, empezou xa a natureza, porque ese singularidades. É o patrimonio natural tamén que temos. Total. O alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal, que hoxe nos acompaña, falando todo o que está comentando, que un ben natural, un patrimonio, e isto tamén supoño que é atraínte para o turismo. Pinta moito o turismo dentro do que o Barbanza e despois a singularidade propia, non, que ten o seu concello. Se aposta polo turismo, hai campaña específica para que a xente visite, estaredes en Fitur. Sí, por suposto, xa estuvemos o ano pasado, os outros anos tamén os outros gobernos, claro. Pinta moito para a economía local, o turista... O turismo é esencial, sí. Vamos a ver, para min o turismo, para o noso concello, é importantísimo, sí que ademais é un concello moi turístico, en este momento, xa a zona toda do Barbanza é unha zona de moito turismo, non? De feito, bueno, a mancomunidade, precisamente, preocúpase moitísimo polo turismo e temos aí unhas campañas moi interesantes sobre turismo. Pero en concreto a Pobra do Caramiñal é un sitio que bueno, eu non sei se igual é de arriesgarse moito porque non existen tampouco estudios sobre eso. Gustaríame que sí que se realizase algún, pero eu estou convencido que máis que duplica a súa poboación e incluso eu creo que ha de estar cerca de triplicala, vamos. Sí, o sea, que hai moitísima xente que ven no verán para a Pobra, non? Entonces, si hai algunha cousa que ao mellor non me está gustando demasiado, que é a vivenda esta
turística, non, que está ahora proliferando. Estás espallando por todo, Sí, está proliferando demasiado, eu creo que notase tamén na Pobra, sí, o nota vostede? Notase, empezase a notar agora Sí. cada vez máis. Eu creo que hai que mirar aí de poñer algún tipo de medida, non? O que pasa é que aí os concellos estamos moi limitados tamén. Eso iba a decir. Non é algo que podamos, no que podamos nos influir demasiado. Pero bueno, algo que lle preocupa. Pero, sí, é unha preocupación. Pois estaríamos falando moito, o sea, entendo que fai un balance positivo. Non, fago un balance. Alcalde, sí. Eu sí, desde logo, bueno, xa digo, a miña opinión é moi subjetiva. En realidad teña que ser a xente, efectivamente, a xente da Pobra o que ten que decilo. Bueno, ainda tampouco levamos demasiado. Agora acabo de cumplir 1 ano e 5 meses, non? Porque tardamos un poquinho máis, entramos no mes de xullo, e agora levamos precisamente 1 ano e 5 meses. Eu penso que en ese ano e 5 meses, desde logo a miña percepción é que si conseguimos cousas e que vamos a conseguir moitas máis cousas, porque eu creo que en este momento estamos armando, ademais, determinados departamentos que creo que van a facer que o traballo pois sexa moito máis efectivo e vaya máis rápido. Que nos pode adiantar? Non tema promesa, porque depois está a burocracia, depois está intentámolo, pero isto por aquí, pero en que lle gustaría 2025, ata que finaliza a legislatura, medio longo prazo, o alcalde poñer en marcha ou deixarse aos cimentos? Bueno, para min hai unha cousa moi importante. Como decía antes, estuvemos hasta ahora vistindo o que é o Departamento de Urbanismo. A partir deste mes, de mediados deste mes, vai a empezar a funcionar, eu creo que a pleno rendimento, e a miña idea, a idea de que incidira tanto no tema de urbanismo é precisamente porque quero que se poñan as bases dun novo urbanismo na Pobra do Caramiñal. E iso, bueno, temos aí, eu creo que un arquitecto... Falamos de peatonalización... Sí, efectivamente, facer un... máis para os cidadáns? Sí, o sea, que haxa, por exemplo, pois na zona do Castelo, que é unha zona que está bastante ahora... Non digo esquecida, porque evidentemente funciona como todo, pero digamos que a actividade se está centrando sobre todo na zona, me refiero á actividade económica, non? De comercios, o que é de bares, de hostelería en general, pois sobre todo é na zona do Caramiñal. A zona do Castelo pois está un poquinho máis escasa de todo este tipo de cousas. Entonces, eu creo que hai que influir aí, estamos mirando o mellor de poder facer aí unha especie de un bulevar por toda esa zona, facer algunha actuación en algunha zona, en algunha praza concreta, darlle un novo aire que permita unha actividade pois económica máis intensa en esa zona. Pero ao mesmo tempo eu penso que hai que traballar en todo o urbanismo da Pobra, non? Crear esas bases nas que despois se poda construir un urbanismo novo máis que a xente poda pasear, que sean sitios máis humanizados. Penso que o vamos a conseguir. Eu estou convencido. Unha Pobra máis viva, ao fin e ao cabo, non? Máis viva, de maior aproveitamento para os cidadáns. Máis para os pobrenses, o sea, que se note que realmente é unha Pobra sobre todo para eles e para a xente que vive ali, non? Bueno, e xa a derradeira de hoxe, xa o convidarei máis días, teremos máis preguntas, máis concretas e demais. Claro, desde Nos Pobra, do posto que ostenta, agora de ter financiación de outras administracións, aínda que estamos nun cuadripartito, é fundamental para un concello ter axuda de outros estamentos nacionais, regionais, da Deputación e demais. Hai que petar a porta, non, alcalde? Isto é así. Hai que petar. Hai sintonía, non? Podería haber máis
aproveite para tirar das orellas algún estamento. Bueno, a mí non me fan moito caso, pero sí que desde Pois logo... aproveita agora a entrevista, que seguramente hai algún proxecto que necesita da financiación. Bueno, a verdade é que a Deputación sí que nos está axudando moito e hai varias cousas aí pendientes. Bueno, xa axuda, xa co pos, a verdade, temos ese tipo de obras nos permiten pois afrontar determinados proxectos, non, que de outra forma non íbamos a ser capaces. Claro. A Xunta, a verdade, eu creo que había que mellorar moito, porque aí, bueno, pois penso que o noso Concello está bastante esquecido, non? Necesitábamos un pouquiño máis de axuda por parte da Xunta. Porque que orzamento ten a Pobra? Temos... Non se aprobaron aínda o 2025? Sí, 2025 non, pero bueno, o 2025 aprobarémolo, eu creo que a partir de en xaneiro, a idea é aprobalo, o orzamento deste ano, do actual ano, o aprobamos en febreiro, que foi ademais o primeiro concello da nosa zona que aprobou os orzamentos, non? É de 9.160.000 euros, sí, temos agora. O sea que, bueno, en ese sentido, o que pasa é que, bueno, necesitamos a axuda das institucións, sobre todo da Xunta de Galicia. Sí que, non digo que en departamentos concretos, sí que, bueno, a Consellería de Cultura pois nos axudou algo no aspecto do museo, tal, pois algunha axuda sí que tivemos de aí, pero necesitamos máis... Que sexa maior, non? Sí, necesitamos unha axuda maior. Na Deputación, a verdad, sí que se está implicando, e a verdad sí que recibimos xa bastante axuda. Home, todo o que nos veña a maiores millor, pero bueno. Pois alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal, un placer falar con vostede, de analizar distintos aspectos que son clave para o día a día neste concello que visitamos e que a nivel persoal nos gusta troulear por aí e visitar e coñecer. E agora máis, porque vendeu o patrimonio, que isto hai que facer unha ruta concienciuda para poñela en valor. E se quere felicitar o Nadal aos seus veciños e veciñas, pois mira, deixo yo o micrófono de Radio Líder Santiago para que felicite aos veciños e veciñas como alcalde. Bueno, pois nada, aos veciños desexarlles desde logo un feliz Nadal, que espero que as luces, non, porque é algo que demandaba tamén a xente, pois este ano estean ao seu gusto, foi algo no que realmente traballamos, as metemos un pouquiño máis, moi pouquiño, pero bueno, sí que levamos algo ás parroquias, porque estaban totalmente esquecidas, polo menos ese cariño. Espero que tamén nas parroquias pois estean, celebren con alegría tamén este Nadal. E, desde logo, bueno, pois decirlles que o Concello está, xa o saben eles, a súa disposición, está a vosa disposición para todo o que necesitedes e que intentaremos sempre ir mellorando pois pouco a pouco. Seguro que o próximo Nadal ha de ser bastante mellor. Bueno, pues o contaremos, o iremos contando e narrando nesta emisora de radio. Graciñas, alcalde, por vir. Bueno, moitas gracias a vos, Álvaro. Gracias.